Mire, o que vimos o espectáculo que se deu, utilizando a empresa pública Correos, sabendo perfectamente que está con capacidade suficiente e cunhos escáneres o suficientemente sólidos como para detectar ántrax e que non detecta balas ou obxetos metálicos, é algo que necesita unha explicación. Necesita unha explicación. Como é posible deixar a empresa pública Correos nesta situación, sendo un dos mellores correos de Europa? Eu lamento profundamente que se utilice Correos para facer unha campaña. É increíble, volvo a reiterar. Si fomos capaces de detectar o ántrax, como non vamos a ser capaces de detectar metales nos envíos postais de 100 gramos ou superior, sin entrar nos escáneres dos ministerios? Non me imagino que me entre unha carta no meu despacho con esos instrumentos ou esos produtos que parece ser lle dirixen a outros políticos. Lle podo asegurar que Correos Galicia ten escáner, e a Xunta de Galicia tamén os ten, as cartas hacia determinados cargos públicos, xa non falamos do Ministerio do Interior, pasan por varios escáneres, non pasan directamente ao despacho do ministro correspondente. Pero, en fin, reitero, creo que hai unha presidenta que está intentando facer unha campaña e hai outros que están intentando mobilizar a un determinada parte do electorado. Por tanto, a esquerda está mobilizando e a presidenta Ayuso está facendo unha campaña política que é o que toca